non? No, bueno, a ver, hai xente que bailou, pero o que é o frotamiento? Claro. Frejarse, pouco. E venga bachata, pero eso mismo, arriba. É unha pena que non se frejan, están como bailando, sabes, a unha distancia moi prudente. Eso non pode ser, señores, hai que animarse. Vamos a darnos outra oportunidade a ritmo de vals. Esto suena así, orquesta.